Vale, pois se queredes podemos ir xa presentando a nosa seguinte convidada, vale? Porque hoxe temos con nosa Cristina Quinteiro, que é médica de urxencias e ademais é especialista en psiquiatría. Así que creemos que ten unha visión privilexiada de todo o que está a acontecer e do que vamos falar hoxe, non? Foi como se viviu isto así a nivel personal dende as urxencias hospitalarias. Moi ben, pois imos saudar entón a Cristina. Hola. Hola, Cris, que tal? Hola, Cris. Moitas grazas por estar na Balea Vermella esta noite. Gracias a vos por convidarme. Bueno, un placer. Eu a verdade é que xa me falaba Iria un pouco de ti, da túa experiencia, neste caso en urxencias. Tiñamos moitas ganas de que nos viñeras contar pois iso, todo este ano de pandemia, esa experiencia un pouco caótica, digamos, nalgún punto, se imagino, non? Sí, a verdade é que sí. Vale, pois nada, comezamos entón. Iso que comentaba, que despois dun ano de pandemia, bueno, 3 ondas deste virus que levamos ás nosas costas, ti cal dirías que foi o peor momento da pandemia nas urxencias hospitalarias? Bueno, pois eu diría que houve dous momentos dous momentos peores para min, pero por distintos motivos, non? Indudablemente, o inicio da pandemia foi un momento moi malo, porque obviamente tiñas unha sensación de moita inseguridade, de non saber moi ben por onde iban as cousas e de o medo de enfrentarte a algo que era completamente desconocido hasta o momento, non? Entón, eso, bueno, foi un momento duro e despois eu diría tamén pois a terceira onda, non? A famosa terceira onda que aquí na nosa área sanitaria e en Galicia foi donde tivo maior repercusión en número de ocupación de camas de UCI, de plantas, de número de pacientes, o sea, incidencia maior, número de casos prevalentes maior, entón, bueno, eu diría que por motivos distintos, para mí, eses son como os peores momentos, non? Cal é a túa área sanitaria, perdoa? Santiago, eu traballo aquí nas urxencias do clínico. Vale, que creo que non o dixéramos sí, ao principio. Non o dixemos, para... é verdade. Vale. Entón, decías que quizáis das 3 ondas que houbo, a peor neste caso foi a terceira, non? Foi, sí. Sabes se foi a nivel xeral, a nivel galego, a peor para os hospitais galegos ou foi en concreto para determinados hospitais como pode ser a área de Santiago ou a área de Coruña, que tamén estivo moi tocada? Eu creo que foi a peor para todos, en xeral. O sea, sí. Sí, sí. Vale. E Cris, e a nivel persoal, cal foi o peor momento no sentido de o momento de que viviches como con máis angustia e con máis... O sea, foi peor, digamos, incertidume do principio de non saber que está pasando ou foi peor o momento de baixan os casos, parece que isto vai pasando e volver a botar? A ver, para mí eu que foi peor o momento terceira onda, porque sí que é certo que ao principio era complicado por todo isto que comentamos, pero despois na terceira onda había un factor engadido que era o cansancio, non? Porque xa levábamos como moito as nosas costas, tanto a nivel social, porque ao final os sanitarios tamén somos personas e pasamos polo mismo que pasa o resto da xente e a maiores temos como o engadido de traballar directamente en contacto o sea, como en primeira liña coa pandemia. Entón, eu diría que para min, personalmente, peor foi a terceira onda por eso, porque eu xa cheguei cansada aí, xa nadara moito e xa aí cheguei cansada. E, bueno, eu creo que un pouco por eso, leveino un pouco peor. E como foi entón a evolución que comentábamos antes da asistencia? Bueno, pois eu creo que aquí hai que diferenciar, igual que no servicio de urxencias hai dous circuitos diferenciados, é dicir, nós temos un circuito de aillamento, un circuito COVID,
que levan os pacientes que teñen unha sospeita de COVID ou unha infección por COVID confirmada, e despois un circuito convencional onde van os pacientes que en principio non son sospeitosos de unha infección por COVID. Entonces, claro, no circuito COVID, ao principio de todo, o que notaba era como que todo que tiñas moi de seguridade a hora de traballar porque non se coñecía nada da COVID, non se sabía cales eran os factores que podían predecir a evolución da enfermidade, non podías ao mellor tampouco dunha maneira moi concreta decir, o sea, como que costaba moito decidir que pacientes tiñan que ingresar ou cales podían irse para casa. Tamén desde a atención primaria, cando se levaban os pacientes a ambulatorios, polo famoso programa Telea, que son as chamadas diarias, non? Que fai creo, teño entendido, o médico a enfermería, dependendo un pouco dos síntomas que relata o paciente. Entendo que, claro, a única cousa máis ou menos obxectiva ca que eles podían valorar os pacientes por teléfono era a saturación de oxígeno na sangre, que se mide con un aparato que se pon no dedo. E entón, tamén, por unha banda, os pacientes tiñan que contar con ese aparato porque era como un pouco unha medida máis obxectiva de como podían estar indo as cousas, non? Porque ese aparato que fai é como darche unha estimación de como tes o oxígeno na sangre, non? E despois, polo que ti poideras inferir dunha conversa telefónica, que obviamente eso é moi complicado. Entón, eu penso que ao principio se derivaba máis as urxencias hospitalarias por ese motivo, porque había como moita máis incertidumbre e era máis difícil saber quen podía estar tendo unha infección complicada ou non. Entón, eu sí que notaba que ao principio eso, por unha banda, chegaban máis pacientes ás urxencias por todo isto, e por outra, nós tamén ingresábamos moito máis, porque era máis difícil eso, saber que pacientes se iban a complicar e cales non en base ás probas que ti podías facer. Entonces, un pouco por, non sei, ser máis precavidos ou non sei como decirlo, ou non saber, pois, dis, bueno, pois teño comigo e visilo, non? Cando non sabes. Entón, naquel momento, sí que notei que ao principio, eso, na zona COVID, pois sí que había máis eso. Agora, eso, despois dun ano, obviamente, aínda que hai cousas que ainda se siguen descoñecendo, hai outras que sí que xa empezamos a ter claras, non? Entón, agora funcionamos en base a protocolos que obviamente van cambiando e cambian unha velocidade vertixinosa, porque tamén a información e o coñecemento que vamos tendo da enfermidade vamos, que te bombardean con información de todos os lados, entón nós temos que estar como en constante cambio para asumir ese novo coñecemento que hai da enfermidade. Entón, ahora, en base aos protocolos que temos, tanto a nivel do servicio como a nivel nacional, xa temos como uns criterios máis claros de que pacientes se poden levar de maneira ambulatoria e cales van a precisar un ingreso sí ou sí. Entón, nese sentido, pois eso como que te dá máis unha seguridade a hora de traballar e tomar decisións. Eso por unha banda, no circuito COVID. Despois, no circuito convencional, pasou unha cousa que pasa sempre, que aumenta a incidencia do número de casos de pacientes con infección polo SARS-CoV-2, que deixan de vir a urxencias, patoloxías que teñen que vir. E iso non pode pasar. O sea, eu nunca na miña vida, non é que leve 50 anos traballados, pero nunca na miña vida laboral vin infartos evolucionados, ictus evolucionados, patologías quirúrxicas urxentes que chegaban xa complicadas porque a xente ao mellor esperaba demasiado para acudir ás urxencias, e iso sí que non debería de pasar, iso non pode pasar. Non sei tampouco a que se debe, supoño que é razonable pensar que a poboación pode ter medo ao contagio, asistir ao hospital, supoño que terá moito que ver con eso, pero debería, non, o sea, eu como médico me sinto mal de que isto pase, non? De que non veñan cando teñen que vir. Entón, e iso é un pouco así o cambio despois. Evolucionado, porque evolucionado parece, en mi cabeza es bueno, ¿sabes? Y yo sé que igual no. Claro, o sea, como que xa as cousas veñen complicadas, como que se esperou tanto que xa non o pillas tan
jugosiño, tan... xa o pillas máis maduro, non? Máis pasado de fecha, non sei como explicar. Sí, Como sí. que as patoloxías viñan máis complicadas, eso, porque se esperaba demasiado. E entonces eso, pues, por exemplo, o infarto e o ictus son patoloxías que son tempo dependentes porque basicamente o que pasa é que se obstrue un vaso e deixa de chegar o riego famoso dos abuelos e morre, o sea, morre cachiños do corazón ou cachiños do cerebro. Entonces o que quero Claro. dicir con isto é que en vez de morrer pouco cachiño, morría moito cachiño, porque chegábamos máis tarde e ao mellor a intervención médica que se podía facer, pois estábamos fora do tempo no que se podería facer e ao mellor pois xa o que está instalado non había maneira de revertir. Entón, a eso me refería un pouco, con que xa eran máis evolucionadas. Claro. Bueno, damos as grazas antes de nada a David Lombao, que nos comezou a seguir tamén. Grazas, David. Continuando, Cristina, con isto que decías de como se viron afectadas outras patoloxías, non sei se tedes unha previsión de se agora, unha vez que xa pasou a terceira onda e demais, como vai afectar iso a estas patoloxías que se cortaron ou foron un pouco máis precavidas esas persoas de non ir a usar o servizo de urxencias e se agora pode haber pois un efecto rebrote un efecto rebote sobre esas patoloxías de moita xente que se vira prexudicada con isto e que os seus síntomas empeorasen e que agora se poidan saturar, digamos, as urxencias con estas patoloxías. Bueno, a ver, non sei dicirche moi ben. Eu tendo a pensar que as urxencias, que realmente a repercusión de isto que me estás preguntando non vai a caer tanto nas urxencias, sino máis ben na atención primaria, non? Porque unha patoloxía urxente é urxente por definición e se xa fixeches nada nese momento, despois pasará a ser crónica ou se resolverá ou será o que seña, non? E entón, ao mellor aí, sí que pode ser que se ti non atendiches unha cousa no seu momento porque non viñeron, non? Si despois as consecuencias de eso, non? A perda de funcionalidade ou a consecuencia que poida traer eso, sí que creo que vai a repercutir máis na atención primaria ou ao mellor na especializada e creo eu, desde o meu punto de vista, que igual non tanto na urxencia, pero seguramente un pouco tamén, non? Pero creo que menos, creo que eso sí que igual o van a notar máis os nosos compañeros de atención primaria. Mira, que antes fixeches alusión, por exemplo, a dos circuitos, non? Circuito COVID, circuito no COVID. Entón, eu creo que dende fora, incluso nos que estábamos no circuito no COVID, non? Nos que estábamos outras especialidades, así, unha das cousas que máis curiosidade nos crea é como é atender pacientes con coronavirus, non? O sea, como foi todo este rollo de as EPIs, as mascarillas, os procesos, o medo probablemente a contaxiarse. Home, pois, indudablemente, cambiou a nosa maneira de traballar dunha maneira non radical, pero sí moi sustancial. É dicir, ti tiñas que, o sea, xa solo o feito de ter que levar un EPI é unha cousa máis que tes que engadir á túa rutina e, además, é unha cousa moi importante da que ti tes que estar moi pendiente. É dicir, por exemplo, ti cando te colocas ou te retiras o EPI, son como, bueno, cando te colocas non, pero cando retiras despois de ver a un paciente é como un momento de máis risco de que te poidas contaxiar se non o faz con unha boa técnica, non? E despois tamén é moi importante e unha cousa que ao principio a mí, por exemplo, me estresaba moito era estar moi pendiente de a que tocaba. E cantas veces me lavaba as mans hasta o ombrero. E se me toquei aquí, e Dios mío que toquei antes. E como que engade un pouco máis de estrés a unha profesión que, bueno, que xa de por sí, polo tipo de patoloxía que atendemos, pois non é unha profesión tranquila, a verdad. Entón, claro, tivemos como que cambiar eso e despois, por outra banda, claro, obviamente, claro que tiñas medo a contaxiarte. Eso eu creo que nos pasou a poboación en xeral e máis os que estábamos aí en primeira línea. E a mí, no meu caso concreto, non tanto por contagiarme eu, sino por a ver a quen contagiaba despois, non? Tanto por, imagínate, a mí me pesaba moito pensar que eu a mellor me poidera contagiar no turno de
en un turno e que me pasara inadvertida a infección e que poidera contaxiar os meus pacientes do seguinte turno. Era unha cousa que me facía sentir moi mal, ou que poidera contaxiar a xente do meu entorno, os meus compañeros de traballo, ou que fora, porque tampouco a moita máis xente non víamos. E ese medo sí que se comentou tamén no programa de saúde mental e pandemia, sí que o meu caso se alargou un poquinho máis no sentido de que eu, cando xa se permitiu empezar a quedar con xente que non é convivinte, digamos que eu seguía con o meu grupo burbulla, que son os meus amigos e compañeros de traballo, e me costaba máis quedar con xente que fora de fora desa burbulla miña, non? Que xa compartía o meu tempo de traballo con eles, entón non me importa, era como que me importaba menos xuntarme con eles fora do traballo, pero o mellor, por exemplo, xuntarme con unha persoa allea me costou moitísimo, porque vivía con ese medo, porque ao final estás todos os días aí, non sabes o día que poidas ter un descuido e te poidas contaxiar, pero xa non só aí, o sea, eso pode pasarche no supermercado e pode pasarche en calquer lado, pero obviamente, traballando día a día con isto, pois, tes como eso moito máis presente. Entonces, eso, por unha banda, o sea, o medo ao contagio é unha realidade e está presente e é unha cousa máis que che suma, non? Un estresor máis que ti tes a hora de traballar e tamén fora do traballo. Despois, o tema dos EPIs, claro, o sea, é como unha cousa máis que ti tes que meter na túa rutina a hora de traballar e además tes que ser moi metódico e facer as cousas moi ben e estar sempre como que atención ao 100%, non podes baixar a garda. E despois, bueno, cambiaron máis cousas, porque, por exemplo, en canto ás probas diagnósticas do COVID, houbo manexo de determinadas patoloxías que, por exemplo, cambiou por culpa desta enfermidade. Poñovos un exemplo, unha neumonía que polas escalas de valoración e polos protocolos vixentes antes da COVID-19 poidera ser alta hospitalaria con manexo ambulatorio e un tratamento antibiótico, pois agora o mellor ese paciente non pode irse do servicio de urxencias ata que saia o resultado da PCR, porque ao mellor se ten unha infección por coronavirus e unha neumonía, pois ao mellor xa non pode manexarse de maneira ambulatoria. Entón tamén te cambiou a toma de decisións en canto a manexo dos pacientes, é dicir, se este paciente vai necesitar ingresar ou se vai a poder irse para casa, non? E despois tamén te cambia, por exemplo, unha cousa tan sinxela como onde ubicas a un paciente dentro do circuito. É dicir, porque a pesar de que é un circuito de sospeitas, ti os positivos, obviamente, se xa sabes que son positivos, tes que telos alonxados dos que son sospeitas. Entón, é como un factor máis que no que tes que pensar, no que antes ni siquiera se che ocurría pensar. Se un estaba aquí e outro estaba ao lado, pois dábache igual. Quero dicir, tampouco non te parabas a pensar en esas cousas que agora sí que tes que valorar. E entón son como moitos cambios no día a día e no traballo que, bueno, ao final, despois dun ano, xa todos o levamos mellor, pero ao principio era moi, para min, como moi abrumador, porque era como cambiar prácticamente toda a miña maneira de traballar e de entender o traballo. Claro, que además era como te manexas ti no espazo, como manexas os diferentes espazos do hospital. Iria, non te escoitamos, Iria. Non te escoitamos. Pasamos de deambular do hospital a que nos escoitan. Non escoitamos, agora máis ou menos, pero ao principio non escoitamos. Volve a probar. Non escoitei nada. Hola, sí, agora escoitadesme? Sí, agora sí. Sí. Agora escoitadesme? Sí, vale. Creo que a miña conexión, que hoxe non sei por que vai peor, porque non hai nada así... Nada, que decía que como que cambiou un pouco a percepción do teu propio corpo, de como te moves ti no espazo, como tamén do espazo do propio hospital, ¿no? De como xestiona o espazo dentro do propio hospital. E despois cousas tan sinxelas como comer. Antes todo o mundo comíamos na cafetería do hospital e agora, por exemplo, o personal que traballamos en zona COVID, en principio non saímos de aí. Desde que empezou o noso turno hasta que remata, non pasamos a zona non COVID. Entonces, claro, para mí mellor, porque, a ver, espero que non nos esteñan vendo, pero non son moi fan da comida do hospital,
da cafetería. Entonces, bueno, pues pasei a facerme a miña propia comida e levar a miña propia comida. Entonces, bueno, eso foi o de menos, non? Pero, bueno, que eso tamén cambiou, non? Que son moitas cousas que houve que cambiar. Claro, comentaba antes aquí Lorena que ter que estar sempre pendente deses extras e non poder baixar a garda nunca debe ser, non poder baixar a garda nunca debe ser esgotador. Sí, Tremendo. sí, sí. O sea, estamos falando dun traballo que xa de por sí te demanda estar sempre ao 100%, porque obviamente estás tratando con pacientes que teñen unha patoloxía urxente e a veces emerxente, non? Que pode verse comprometida a súa vida nas próximas horas e tamén en función da túa intervención. Entonces, xa é un traballo que é de por sí xa que te exixe moi exixente. O sea, tens que dar o 100% xe a hora que seña. Sexan as 5 da mañá, sexan as 3 do mediodía, sexan as 9 da mañá cando acabas de entrar. O sea, leves as horas que leves traballando e sea a hora que sea, ti tens que responder sempre co 100% do que tes, porque así cho require o paciente que é para o que o faz, non? Entón, claro, xa un traballo que é de tan alta exixencia para os traballadores que estamos ali, engádelle todo eso, obviamente é agotador, é moi cansado, sí, Sí, moi sí, ten que cansado. ser. Eu, dende que empecé, solo dormía, o sea, salía de traballar e dormía. Claro, pero bueno, é que en parte lóxico, porque ese cansancio físico, ademais dun estrés mental, entendo polo que dicías antes, de adaptarse a esa situación de pandemia, de descoñecemento, de falta de medios, dos novos protocolos, non? Como decías. Entón, ten que ser estresante. Físicamente ten que ser tremendo. Eu que che quería preguntar un pouco, bueno, relacionado con todo isto, pero que me chama moito a atención, creo que se fala ás veces, pero non se fai en profundidade, que é ese, sobre todo agora, ese contacto coa morte, ese contacto que hai no momento bueno, de como se vive, non? Tan directamente, algo que parece, non sei se é certo, moi frecuente ese contacto coa morte nas urxencias e máis nunha pandemia que non paraban de darnos cifras e cifras e cifras e tantos casos ingresados en UCI, tantas persoas por urxencias, tal. Como é ese contacto e despois como é esa comunicación cos familiares, como se comunica os falecementos a familiares de enfermos COVID. Vale. A ver, indudablemente o contacto coa morte para un médico de urxencias forma parte do seu traballo. Teño que decir que non é a cousa máis agradable, obviamente, para ninguén, pero ao final entendelo como tens que entendelo así, porque senón non vives e non podes ir a traballar. O sea, tens que entendelo como parte do teu traballo e como que ti tes aí unha responsabilidade como para os teus pacientes de facer o máximo que se poida dentro do que se poida e do que seña ben facer. E entonces, bueno, nese sentido, sí que é certo que, a ver, sí que en momentos a mellor que había que che tocaba máis números de levar pacientes que finalmente falecían, sí que, home, se pasa moi mal, pero eu, personalmente, o motivo polo que peor o pasaba era por como tiña que comunicar, o sea, como cambiou a comunicación coas familias bueno, neste momento de final da vida, non? O sea, eu, además, como psiquiatra, pasaba fatal, porque eu xa estaba anticipando aí un do patolóxico, claro. Eu xa Claro. decía, como lle vou a decir a esta xente? O sea, porque eu non sei se vos parastedes a pensar, isto foi unha cousa que eu pensei a raíz de todo isto, o sea, nunca se me ocurrira, porque nunca tivera necesidade de pensar en isto, non? Pero imaginádevos como debe de ser intentar acompañar ou consolar a alguén sin tocalo e sin estar presente siquiera. O sea, facelo dunha maneira, en principio, tan fría, non? Como por teléfono, o sea, ni siquiera te están vendo a cara Claro. e ti ni siquiera... É moito máis difícil. É moi complicado e a mí é das cousas que peor levei da pandemia, o sea, de todo isto que nos ven pasando desde hai un ano,
sen dúbida, ese momento para min, hola Iria, Perdón. Ese momento para mí, sin dúbida, eso foi o peor. Sí que é certo que co tempo vas adquirindo mecanismos como para intentar facelo mellor, non? E ferramentas, pero non creo que haxa maneira nunca de facelo perfecto e moito menos cando non podes facelo da maneira en que ti estás acostumado, ti aprendiches a facelo, que era diante da xente, explicando, tocando, consolando, acompañando, podendo responder a todas as dúbidas que poida ser a situación, sobre todo moi importante, desculpabilizando a familia. A mí eso se me fixo un mundo, verdad? Eso agora o levo un pouco mellor, pero ao principio fíxoseme moi complicado. Claro. O sea, ti a nivel persoal, iso como foi a túa evolución, digamos, durante dende comezos da pandemia ata o momento xestionar todo este tipo de cousas? Bueno, pois obviamente ao principio moi mal, non xestionaba nada, non Claro. xestionaba absolutamente nada. Chegaba á miña casa e sentíame fatal. Entonces, claro, despois sí que é certo que racionalizas, non? O sea, xa cando te pasa unha vez, bueno, te podes permitir chegar á túa casa e chorar ou atoparte mal e ponerte Netflix e ponerte en posición horizontal todo o día e decir la vida es una mierda. Claro, eso podes te permitir unha vez, pero cando isto te ven pasando máis veces non pode ser, porque isto tampouco pode ser que frene a túa vida e que frene te frene no traballo, porque ti sigues tendo outros pacientes e sigues tendo outras cousas que atender. Entón, bueno, pois ao principio non xestionaba absolutamente nada, sendo sinceros, pero despois, cando empecé a racionalizar a situación, pois supoño que como todo na vida, o que me dixen a mí mesma foi vamos co que temos a facelo o mellor que poidamos e xa está, sabes? E esa sempre é a miña intención e seguramente non o faga perfecto, pero polo menos sí que lle poño ganas, non? E quero facelo ben e sí que vou pensando como mellorar esa comunicación, non? E ese momento que é así tan delicado e tan complicado xa de por sí. Entón, Claro. sí. Podeste chegar, isto quizás é moi frívolo, pero podeste chegar a facer a esta situación, a ese contacto coa morte? Ou hai sempre ese clic de decir, pois morreu tal persoa que acabo de ingresar, ou... Eu personalmente e falo, non creo que sea unha cosa que me faga nunca. O sea, sí que é certo que a mellor non ten tanta repercusión sobre min como ao principio, porque claro, eu son psiquiatra e a miña formación foi de psiquiatría, entón era Claro. moito menos habitual o contacto ca morte en primeira persoa, o sea, de que morra un paciente que ti levas é menos habitual que no servicio de urxencias, obviamente. Entón, claro, obviamente vaise facendo máis pequeno, non? O sea, como que, pero nunca, para mí nunca deixou de ter un impacto en min. O sea, nunca nin quero tampouco, a verdade, non quero que eso me pase nunca, que non me importe que un paciente meu faleza. O sea, eso non quero que me pase nunca. Sí que quero que non afecte, por exemplo, se eu estou de turno, a miña maneira de traballar, é dicir, porque siga habendo outras persoas que siguen necesitando de mí, de que eu estea ao 100%, e eso non quero que me afecte, pero tampouco quero que pase por min como si non pasara nada. O sea, non me gustaría deshumanizarme desa maneira. O sea, entendo que é unha cousa, como vos dicía ao principio, que forma parte do meu traballo, pero non me debe frenar, pero tampouco debe de pasar como si non pasara nada, non? Sí, sí. Sí, eu a respecto disto tamén creo mesmo que en medicina si chega un momento que che dá igual, eu creo que igual é o momento de deixar. Sí, totalmente. O sea, xa creo que é un grado de estar queimada ou queimado que igual non debemos acabar. Está claro. Non sei, Decía eu creo aquí... que... Sí, perdón, Javi. No, iba a decir que antes que apareceu o comentario de A que cheira papá, que, bueno, saudamos Ola, que nos saudaba antes, e que decía que pasada a capacidade en realidade dos sanitarios para adaptarse. Es decir, que se o pensas é increíble esa velocidade é un pouco cruel tamén, porque tedes que adaptarvos a unhas circunstancias nun momento en que vos din fai así, pandemia de súpeto,
tes que apandar co que hai e nada, a xestionalo como poidas, que, bueno, é o que estabas dicindo. A ver, tamén sí que é certo que si tes amigos que son médicos cando ti estás estudiando, dinche aquelo de nunca vas a deixar de estudiar e ti pensas pa ti, inocente de ti, pensas, bueno, cando me saque o miro, cando faga non sei que, xa non estudio máis. Es mentira. O sea, non é certo. Si queredes facer medicina, pensadio. O sea, exixe moitísima dedicación incluso despois. E se non o faz desa maneira, non o estás facendo ben. Se realmente ti non te mantes actualizado e informado de como debes de traballar e das cousas que traballas, non o estás facendo ben. O sea, iso é o meu parecer. Sí. Sí, de logo. Eu iba a facer referencia tamén ao comentario de a que se irá papá polo da capacidade de adaptación, porque realmente, a ver, que eu creo que se nos olvida, os médicos adaptanse moi rápido, pero a poboación xeral tamén no sentido de que creo que se nos esquece ás veces que a COVID-19, antes de 2019, como se propio nome indica, era unha enfermedade que non existía. O sea, non é que estamos asistindo a unha enfermidade que xa coñecíamos e que agora hai máis casos, non? É que simplemente non existía, non? É unha nova mutación, unha nova evolución. Entón, dende ese punto de vista, que é o máis chamativo, que é o máis curioso ou o máis diferente que ten esta nova enfermidade? A ver, eu non vos vou a falar de cifras e de cousas teóricas, porque, bueno, en internet seguro que hai todo o que irades. Pero sí que vos vou a contar, despois dun ano no que principalmente traballei na zona COVID da urxencia, cal foi como a miña percepción, non? O sea, as cousas que a mí me chamaron a atención. E era, por exemplo, como os pacientes evolucionaban moi rapidamente de estar máis ou menos ben a estar moi mal. O sea, era unha cousa que me chamaba a atención. E, por outra banda, como había pacientes que, sendo sanos e xóvenes, se poñían moi mal. O sea, era unha cousa que a mí non me acababa de caer na cabeza, ao principio, sobre todo. Porque tiña eu tendencia ao mellor por ingenuidade ou por descoñecemento pensar que quen se iba a poñer mal eran, pois, bueno, a xente maior que xa é pluripatolóxica, teñen moitas cousiñas, non? E que eso é, bueno, decir, bueno, pobriños, non? Xa, con unha cousa máis, ao mellor, se poñen fatales. E despois a realidade era que te atopabas con casos de xente nova, que sí que ao mellor tiña algún factor de risco que despois podemos ir identificando, pero que en principio era xente sana, completamente sana, e que viña moi, moi mal. E despois outra cousa que me chamou a atención é un pouco a asociación que hai nas familias. Supoño que haberá xa algo publicado e creo que ten que ver coa resposta inmune da persona que ven condicionada a nivel xenético, porque houve, por exemplo, un día vos podo contar unha cuestión anecdótica que tivemos 3 irmáns que eran xóvenes e sanos e 2 deles acabaron na UCI. O sea, que aí a mí o que me fai pensar é que algunha cousa na xenética debe haber que condiciona a túa resposta inmune, claro, para que ti evoluciones peor que outra persoa ou que teñas unha enfermidade máis grave ou desenvolvas unha enfermidade máis grave que outra persoa, non? Entón, eso foron así as cousas que máis me chamaron a atención. Sí, ainda está, bueno, ahora vin estes días que estaba pendente que era a OMS, a investigación que están levando para determinar exactamente cal foi o paciente cero ou como xurdiu o virus, non? Non sei, Iria, se ti estás enterada tamén. Non, eu sei o mesmo que a ti. A nova, pero non, a verdade que non profundicei máis. Sí, eu sei o mesmo que a ti, pero, vamos, os conspiranoicos deben de estar entre expectantes e decepcionados. Non sei moi ben por onde vai a tirar a OMS, o organismo que está desenvolvendo este estudo, pero os conspiranoicos deben estar aí a ver que dicen, non? Sí, sí. Eu estou agardando a que saian os datos, porque ibache a propoñer, Cris, que o próximo trato que nos fagamos, que vayamos xuntas a tatuarnos un pangolín, en recordo da pandemia de 2019.
Que además parece Non me un toque parece así mal. como cookie. Sí, non me parece mal, non me parece mal. Ademais é que isto que decías dos conspiranoicos é gracioso porque nas novas das que falaban sobre o tema esta semana decían que estaba descartadísimo que aparecese que tivera orixe nun laboratorio, pero ainda así hai xente que sigue coa teima de que foi creado nun laboratorio, ademais non por accidente, senón foi creado nun laboratorio a posta para Mantente, infectarnos sí. a todo o mundo porque sí, porque había que paralizar a economía mundial. Pero bueno, é como o do barco do outro día, o sea, hai xente que seguramente que diga que o do barco foi paralizado a propósito porque sí. Paraliza a economía mundial? Non pasa nada, hai algo detrás. Bueno, o que é que estas afirmacións se ven ao final respaldadas por entidades tan potentes como o goberno dos Estados Unidos. Eu non sei se vos chegastes a enterar de ese comunicado que emitiu o goberno dos Estados Unidos, así como dejando caer que eso viña que sí, que era a propósito e que cosa de los chinos. Entón, claro, ese comunicado debe de durar na internet media hora, unha hora, porque eu conseguín léelo, pero cando quixen volver a entrar, no humor. Xa non estaba. Entonces, claro, si los USA te están dicindo que foron os chinos, eu... Xa. Bueno, o problema é que nesta pandemia o que se viu é que existían negacionistas incluso dentro dos Sergas. Sí. Que eso é preocupante, porque, bueno, podemos escoitar argumentos que nos veñan de fora, pero cando estemos na casa, e ademais xefes de servizo e tal, que apareceron, creo que en Ourense, o de alergoloxía, bueno, xente que opinaba... Mira, eu sempre digo unha cousa, e é que idesme perdonar a expresión, pero no meu pueblo dice que as opinións son como os cus e cada un ten a súa, e me parece moi ben. Pero a ciencia é ciencia, non? Entonces, ti podes opinar que a Terra é plana, pero a evidencia científica di que non. Entonces, ti eres moi libre de opinar o que che dé a gana, non? E decir hasta certo punto que che dé a gana, pero non é verdad. O sea, claro. Eso por unha banda. E despois que me parece aberrante que persoas que deberían de traballar ou funcionar ou pensar en base á evidencia científica estén respaldando teorías de chichinabo, o sea, cousas que teñen un fundamento máis que cuestionable, non? O sea, me parece que nós precisamente temos unha responsabilidade tamén para coa sociedade nese sentido de que a información que ti poidas transmitir ten que ser o máis veraz e o máis serio posible. O sea, ti non podes salir dicindo a mí me parece que la Tierra es plana e que chegas ao final caes para baixo. É que, a ver... Sí. Claro, sobre todo si emites esa opinión tamén con un marchamo de autoridade, ¿no? Porque entón, igual se sabes na tele dicindo que non se quede dos chinos, non se quede un laboratorio, en lugar de poñerche xefe de servizo de tal, deberían che poñer José Ramón, vecino del quinto B. ¿No? Sí, porque estás opinando como el vecino del quinto B. Exactamente. Quero decir, no, o sea, non o digo en plan porque a opinión sexa, digo, porque non é unha opinión científica. Ti estás opinando en tanto cidadán particular e en tanto cidadán particular tes todo o dereito do mundo a ter esa opinión, pero entón non estás opinando en tanto xefe de servizo dunha área sanitaria, estás opinando como particular, non? Xogador de petanca, non? Está claro. Miembro del club de tenis, o sea, non sei. Efectivamente. Sí. Bueno, tiñamos por aquí apuntado, ademais disto, que xa nos falaches un pouco, pero non sei se hai algo a maiores que queiras destacar sobre a experiencia en global. Falabas da túa experiencia, falamos antes da túa experiencia cando che preguntaba a relación coa morte, o tratamento dos falecementos dos ingresados cos familiares que non podían estar presentes e demais, pero para ti a nivel persoal, que supuxo toda esta experiencia? É dicir, todo este ano de pandemia cambiou algo en ti? Houbo, non sei, que es que tiveches algún tipo de mellora profesional, aprendiches con toda esta experiencia, deixouche tocada?
Vale, a ver, sí, obviamente. Eu a nivel profesional, a ver, creo que teño que recordar, sobre todo se alguén non estaba ao principio, eu formeime como psiquiatra, fixen unha especialidade de psiquiatría, e como un mes e pico antes de rematala, pois xa comecei a traballar en urxencias. Eu durante toda a miña especialidade fixen gardas de urxencias bueno, tamén teño un máster en medicina de urxencias e emerxencias bueno, sí que aprendi moitísimo, obviamente. O punto número un, porque non era a miña especialidade, máis alá de que eu tivera uns coñecementos e unha experiencia, hai unha cousa que eu creo que aquí é moi importante, que é que non é a miña especialidade e non é a de ninguén. E iso é unha cousa que a mí me molesta moitísimo, que non exista un recoñecemento da especialidade de medicina de urxencias e emerxencias é unha cousa que clama ao ceo. O sea, teñen aí no queixón, non entendo moi ben por que non a sacan, supoño que terá que ver o mellor co medo a que si recoñecen a especialidade que é fundamental e básica en calquer servicio de saúde, terán o mellor medo de que haxa fuga de facultativos ou de especialistas, porque claro, ahora mismo somos un dos únicos países que non ten a especialidade recoñecida, entonces si, aínda que eu levase 30 anos traballando nas urxencias hospitalarias, non podería, por exemplo, irme a Francia, porque me dirían, é usted especialista? Non son. Teño 30 anos traballados, pero non eres especialista, non? E me parece unha auténtica aberración que non se recoñeza unha especialidade tan básica que fai unha labor tan importante e que é fundamental na sanidade. O sea, me enfada moitísimo este tema, pero me parece ademais como unha falta de respeto, non? E moito máis agora, porque xusto despois de todo isto e de levar ano pelexando e sendo como a primeira liña xunto cos compañeros eso da planta e de UCI e de REA, xusto fai non moito saiu unha noticia de que volvían a decir que non sei moi ben en que punto do proceso estamos, pero é como unha leche en la cara que te cagas, porque é como, sí, eu sinto vivo como unha falta de respeto cara a profesión que estou exercendo ahora mismo, non? O sea, unha falta de reconhecemento e de respeto, o sea, claro. Es que a mí me parece así. Entonces, bueno, obviamente a mí, pues eso, a nivel profesional, un cambio casi prácticamente radical do que estaba facendo, a pesar de que eu tiña eso, a miña formación, sí que foi un cambio, que, bueno, foi duro ao principio, pero tamén me axudaron moito os meus compañeros e o equipo de urxencias en xeral, todo o mundo é moi bo, sabes, e traballamos moi ben en equipo, así que nese sentido fetén, tiven que estudiar moito, pero eso eu tomo unha cousa positiva, non? Porque, ao final, o coñecemento non ocupa lugar, pesa moito se contamos a cantidade de libros que teño que mover ou que si me teño que mudar, sí que pesa, pero non ocupa lugar na cabeza, non? Entón, sí que nese sentido estou orgullosísima de todo o que fixen en este ano e despois, a nivel personal, como me cambiou todo isto por todo o que temos falado de a capacidade de adaptarse ás circunstancias e ao medio que é cambiante de maneira continua, obviamente a mí me fixo medrar como persoa, o sea, e sobrepoñerte a X situacións sin o soporte que ti suele ser de maneira habitual, é dicir, sin poder ir a tomarte unha caña con os colegas, que é para mí o mellor unha vía de escape, ter que facer ao mellor as cousas máis sola ou máis de outra maneira, non? De mellor facendo videochamadas, que cos meus amigos chamamos o videocafé, ou de outra maneira, non? O sea, como adaptarte a novas circunstancias, pois sí, a mí me parece que en xeral non vou a decir que seña positivo, porque non que non este contento con todo o que pasou, pero sí que se saquei cousas boas de todo isto, non? Se me paro a pensar realmente, a mí me supuxo moitas cousas boas. Sí, o que decías antes da especialidade, tiña apuntado, de feito tiña apuntado por aquí, porque quería preguntarche por iso, porque, claro, estiven lendo que hai non moito, bueno, antes de que empezara a pandemia, creo que o anterior ministro de Sanidade, o ministro Illa,
fixera como unha pequena promesa de que se iba a engadir. Non sei se isto é algo que acontece, porque descoñezo, non sei se acontece sempre con cada cambio de goberno ou se foi unha novidade que se dixo que se iba a engadir a especialidade de urxencias e quedou aí como en papel mollado. Mira, a especialidade de urxencias debe ser como unha libreta ou un papel que cada goberno se dedica a meter a sacar do queixón. O sea, e nadie realmente o pon encima da mesa e o firma. O sea, todo o mundo fai máis ou menos a súa campaña en función da súa ideoloxía política e non me meto, bueno, cada un co que seña, en función de se lle convén ou non lle convén decir que van a sacar a especialidade, pois din que a sacan ou non a sacan, pero a realidade é que levamos moitos anos así, a medicina de urxencias non vende fai 3 días e seguimos igual. O sea, e despois de todo o que pasou me parece como moito máis sangrante, sabes, como o sea, é eso, o sea, a mí me parece casi unha falta de respeto. O sea, casi no, me parece. O sea, Claro. claro, é como unha falta de recoñecemento ao traballo que estás facendo, que é esencial. Entón, además, a mí tampouco me parece, non sei que opinades, pero non me parece tampouco unha medida particularmente ideolóxica. É dicir, pareceme que calquera goberno de calquera coro, de calquera signo, podería poñer en marcha a apuntarse ese tanto porque non ten ninguna connotación, digamos, ¿no? Nin particularmente social tampouco, nin particularmente pues, claro, neoliberal, ¿no? Desde o punto de vista económico. Vai dar igual porque van pagar os mesmos soldos e simplemente o que diste, ¿no? Único por evitar a fuga de profesionais, pero que non se me ocorre outro motivo. Eu o que penso é que algún interés máis debe de haber que eu descoñezo. Porque me extraña moitísimo, o sea, porque a miña cabeza me dá a pensar por que, o sea, o mismo que ti estás dicindo, o sea, que, por que non? O sea, por que non o estades facendo? O sea, entón eu o que penso é que seguramente exista algún tipo de interés que descoñezo cal é que faga que isto non se poña encima da mesa e non se firme, porque de verdad que a mí me resulta completamente incomprensible. Entón, supoño que algo máis terá que haber e que nós descoñecemos. A mí ocurreseme o feito de que non perder profesionais no sentido de que se ti recoñeces a especialidade, pois eso, te podes ir a outro país, pero non se me ocurre nada máis. O sea, pero algo ten que haber, está claro, porque senón xa estaría firmada. Es que é un absurdo que non nos teña. Totalmente. Había tamén un comentario por aí dun compañeiro, creo, ¿no? Que me pareceu de antes. Sí. Bueno, antes de nada, moitísimas grazas, Esteban, polo sí, Prime. Verdade, moitas grazas. Moitas grazas. Recordade que vos podedes suscribir. Creo que sí, que é. Sí, pois nada, moitísimas grazas, Esteban, por ese Prime. Iso, recordade que se tedes Amazon Prime que vos podedes suscribir, non vos custa nada, simplemente nos doades a vosa suscripción a Amazon e nada, axudades que siga medrando este proxecto. Se queres comentar o que decías antes, Iria. No, que decía que había un comentario por aí dun compañeiro, creo que facía referencia ao tema tamén dos EPIs e do cansanzo, ¿no? Comentaba antes Cristina, a primeira onda. Sí, que decía que a escasez de material na primeira onda, que foi moi estresante e esgotador, e que agora, de cara ao que poida vir na vindeira cuarta onda, se hai, que está canso e que non é capaz de meter na súa rutina os EPIs en cada turno. Era un pouco o que comentábamos antes, non? Sí, pero hai que facelo. Quero dicir, estamos cansados, pero non podes, era un pouco que comentaba antes, non debes baixar a garda e debes de estar sempre porque é a nosa responsabilidade para con nós e para cos demais. Entón, eu entendo perfectamente, Dios mío, non vou a decir que non o entenda, si eu seguramente esteña igual, pero claro, é a nosa presión e é o que temos que facer. Mira, Cris, e ti nesta doble personalidade que tes de psiquiatra e médica de urxencias, ¿no? Que é unha combinación pouco habitual, a pesar de que os psiquiatras tampouco estamos libres, ¿no? De ter problemas psicolóxicos ou de ter, pues, nun momento dado, unha mala saúde mental, ti que dirías que fixeches ti personalmente para cuidar a tua saúde mental durante todo este caos que nos veu?
Bueno, pois sí que é certo que eu en eso empecé super ben. O sea, eu fun das que o confinamento collín aí con enerxía, facía as miñas rutinas de deporte, intentaba comer sano na medida en que Galipisa non lo permitía porque nos regalaban un montón de pizzas. Un bico a Galipisa desde aquí, eternamente agradecida. Se Pero nos quere intentaba regalar comer. pizzas, aceptámolas tamén. Sí, estamos pizzas de Galipizza. No, a Además é verdad, que, Cris e Galipisa... máis eu vivimos num sistema complicado para Galipizza, Sí. moi tentador. Sí, no, a verdad, eternamente agradecida a Galipisa e outras tantas entidades que cuidaron moito de nós naquele momento, ¿no? Pero en especial a Galipisa porque sí que abusamos un poquinho máis deles, nos gustaba moito a súa comida. Entonces, sí que eso, ao principio non me costaba nada, o sea, eu estaba na casa, facía deporte, estudiaba porque además apetecíame, e incluso empecé así algún hobby novo, tipo lettering, que nunca se me dera por aí, aproveitei a acabar esos libros que tes aí a medio empezar, ver series de non sei que, dormía perfectamente, o sea, ao principio todo foi moi ben. Pero despois, conforme foi pasando o tempo, as cousas pois xa non iban tan fetén, non tan de maneira ideal. E sí que é certo que todo o que estivamos comentando de eso, pues, a incertidume, a nova maneira de traballar, o medo ao contaxio, etc, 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 ao final fixo que eu, máis ou menos por Navidades, estivera moi, moi, moi cansada, moi cansada. E, por exemplo, aí sí que empecé a notar que tiña o mellor máis dificultade para dormir. Eu que son unha marmota, que se me deixas, durmo absolutamente todo o día e non me costa absolutamente nada, aí sí que notaba que eu iba para a cama e volta para aquí, non dormía. Tamén eu creo que era un pouco, pois eso, ir acumulando moito, porque a situación se foi prolongando máis ao mellor do que eu podía pensar ao mellor ao principio, porque eu creo que eu era moi ingenua, non era que pensara que isto se para resolver en 2 días, pero non pensaba que fora a cursar desta maneira concreta. Entón, aparte despois eso, vías que iba a chegar a terceira onda, e que xa te pillaba, pois eso, cansada de bracear, e entón era como, e non podo parar, porque senón isto pápame a ola. Claro, pois aí sí que houve unha temporadiña que o estiven levando un pouco mal, pero despois volvín a encamiñarme, a verdad. Eu non sei se é pola miña maneira de ser, por a miña formación como psiquiatra, pero decidín coller un pouco o torro polos cornos e volver, sobre todo, a facerme unha rutina. E un pouco que ten comentado Javier no programa de Saúde Mental e Pandemia, de non pensar tanto como estamos acostumbrados a medio e a longo prazo, senón pensar máis no día a día, no que vou a facer esta semana, ou irse un pouco adaptando ás novas, a nova realidade que vas tendo e que é cambiante, non? Entón, eso a mí axudoume moitísimo a levar as cousas mellor. Entón, sí que agora xa volvo a estar normal e ben, pero sí que houve un momento en que me costou e que non me estaba cuidando nada. Hai que facer un programa outra vez de saúde mental, pero contigo, Cris? Ai, sí, pero me encanta. A outra vez que falamos simplemente da pandemia, pero esta vez de saúde mental en xeral, é un pouco como vedes vos a situación a nivel galego e todo máis, porque penso que sería moi interesante. Eu penso que da outra vez que bueno, pois falamos exclusivamente só cos temas relacionados coa pandemia deste último ano, pero é un tema moi interesante que bueno, que parece que se está desestigmatizando un pouco agora, polo menos, dende o meu punto de vista, ou iso parece nas redes, que hai certo movimento de intentar normalizar a situación. Tamén o que falábamos naquel directo, que pola contra hai xente que o pode banalizar, non? Moitas veces o que comentaría de estar triste non é estar iso, non estar deprimido e todo o demais. Comentaba aquí Mariña que se che podíamos preguntar que a marxe da reivindicación sobre a especialidade se vos sentides apoiadas pola administración, é dicir, se existe algún aumento de persoal, se hai melloras de contratos na xente que está en precario,
ou se o apoio consistiu nada máis que no famoso cheque de vacacións. Ese que non sei tamén eso se queredes mencionar bolas dúas que sodes médicas. A ver, claro, Consultorio vermello decía que... Eu en Santiago non sei se pasa o mesmo que noutros lados. O sea, vou a responderche isto en base á miña experiencia. Neste momento temos un coordinador que de alguna maneira está pelexando por un pouco que sexamos un pouco menos precarios. Pero sí que é certo que creo que é unha loita del e non algo que veña dende máis arriba, non? Entón, eu realmente creo que non, que sí que se contratou máis personal si fixo falta, igual que si fixera falta en outras circunstancias. O servicio de urgencias normalmente sempre suele necesitar xente, o sea, bastante habitual, o sea, descoñezo todos os servicios, pero sí que non é inhabitual que necesiten máis xente. Entonces, sí, nos contratou a varias personas que terminábamos no meu ano a especialidade de distintas especialidades. Bueno, o resto creo que son todos de medicina de familia. E sí que se nos contratou e fomos un pool de xente que non estaba traballando e que pasou a sumarse a plantilla, non? Entón, eso sí, pero eu non sei dicirche a ciencia certa si isto depende do meu coordinador que pelexou porque a ter máis plantilla e así non ter que facer tantos turnos ao mes a xente que estaba, ou si realmente é unha cousa que veu dende arriba. O que sí que veu dende arriba foi o famoso contrato COVID, que era que os que terminaban o sea, os do meu ano, os que tenían a residencia o ano pasado, se nos ofreceu un contrato que chamaba COVID, que inicialmente foi, recordo, 6 meses e despois 3 meses, que creo que agora non se vai a renovar, pero tampouco estou moi enterada, porque claro, debe ser que para a administración o COVID xa acabou. Entón, eso sí que supón como unha diferencia con respecto a xente que terminou en anos anteriores. O sea, sí que era como algo que non existía antes, o sea, que sí que se fixo explícito pola COVID e para reforzar así os servicios e demais, pero fora deso, eu tampouco... Bueno, agora nos deron 3 días libres aos que traballábamos en COVID, como un pouco así de premio, supoño. Non sei ben. Es que non che sei dicir moito porque tampouco non sei eu si é o que te decía, non sei se isto ten que ver máis ben co meu coordinador, non, que é o equivalente ao xefe de servicio, ou se é unha cousa, o contrato COVID e os 3 días non, pero a menor precariedade cos contratos e demais sí que ten que ver máis creo que sí que ten que ver máis con el que non coa administración así. Claro. E o de contratar máis xente tamén. Eu creo que para que contextualizar un pouco, non? O sea, un contrato de 6 meses no Sergas é o maior nivel de no precariedade. É dicir, eu hoxe que levo 10 anos traballando como especialista, nunca asinei un contrato de 6 meses. O sea, nunca tive un contrato de 6 meses de duración. Claro. Entón, claro, que se dotou a xente que remataba de un pouco máis de estabilidade. Claro, pero o problema é onde partimos, non? Claro. O sea, o problema é que o contrato de 6 meses no Sergas é unha ave fénix. Claro, que o contrato de 6 meses é a SNIT dorada, o sea, pues fala moito de como é a nosa situación, obviamente. Eu conocemos un montón de xente que despois de 10 anos traballados sigue firmando contratos mes a mes, que é unha cousa que eu noto que a poboación xeral descoñece. Todo pensa que ti cando fas o MIR tes a túa plaza fija e para nada, o sea, é unha cousa completamente precaria e de que hasta o punto de que teño compañeiros que a día de hoxe, que é 31, non saben se van a traballar o mes que ven. E se van a traballar non saben donde, ao mellor dentro do servicio, ou non saben ao mellor cantos días, o sea, non saben absolutamente nada. Imagínate o que ten que ser vivir desa maneira, non? O sea, despois de tantos anos formándote, especializándote, subespecializándote e dedicando tanto,
para que despois chegues e a día 31 non saibas se mañá vas a traballar, por exemplo. Sí. Comenta aquí Darío que cal é o motivo detrás dos contratos tan curtos. Ao final, imagino que é máis caro tamén para a administración. Casi eu contesto, pero contesto con unha cosa así un pouco intuitiva, que creo que o que pasa, e non sei se Cris despois ten tamén algunha idea ao respecto. A ver, eu creo que o tema dos contratos tan curtos é porque impide que consolidemos dereitos laborais. E impide que consolidemos antigüidade. Entón, realmente, ao final, posiblemente supoña un aforro, non? Porque se ti non pagas antigüidade e despois que se aforra moitas veces, pois imagínate, dante de alta o día 2 en vez do día 1, igual as vacacións e as xeneras non nos podes disfrutar porque as enganches co seguinte contrato. Entón, eu creo que seguramente ao final acaba sendo máis rentable para os Sergas ter xente en precario que ter xente consolidada. E despois, obviamente, a tua posición é moito máis débil a hora de reivindicar nada se firmas mes a mes que se tes unha posición fixa. Obvio. E despois danse situacións tan absurdas como, por exemplo, situacións que teñen pasado compañeiros nosos nas que si ti, por exemplo, imagínate, solo traballas facendo gardas, poñamos de psiquiatría, porque é o que eu coñezo. Imagínate que pasas 5 anos facendo 3 gardas ao mes. Pois non se che recoñece un tempo traballado para o Servicio Galego de Saúde. É dicir, despois de 5 anos da túa vida dedicando X horas a traballar nos Sergas, chego aos Sergas e dixe, yo, tío, de nada. O sea, non me sona de nada. Despois de haber estado aí, e incluso por debaixo de X número de garas, ni siquiera cotizas. O sea, es que son cousas que son aberrantes e que non entendo como permitimos como colectivo que siga pasando. Porque non creo que eso sea ben para ninguén, o sea, non me parece. O que pasa que, claro, vai un pouco a cousa polo que decía Iria, se ti ao final tes un contrato, o sea, tes unha situación tan inestable, vas a pensar, non me vou a queixar, porque non vai a ser, non? O sea, como que xogan aí un pouco con eso, e que eu creo que como colectivo en algún momento nos teríamos que plantarnos e decir, mira, xa está ben, non? O sea, que eu igual só fago 5 gardas, porque son as que hai e non hai máis, pero non podes decir, señor del Sergas, que non me coñeces de nada despois de todo este tempo, non? Por exemplo, o sea, reivindicar como cousas que son evidentes e que o resto da sociedade sí que ten, non? O sea, non sei tampouco moi ben como funcionan as cousas ao 100% no resto de profesións, pero es que a mí isto me parece sangrante, non? Claro, e estamos falando de emprego público. Efectivamente. Sí, preguntaba por aquí Miki Doc que non é un tipo de precariedade que un especialista formado acabe agora traballando noutra especialidade, que se non pensas buscar traballo de psiquiatra. A pregunta do millón. Eu creo que desde que empecé en urxencias non falta día na miña vida que alguén non me pregunte se non vou a volver. A ver, sí que é certo que eu escollín psiquiatría porque a mí me gusta a psiquiatría e me gusta moito o meu traballo, pero a mí me gusta a medicina. Entonces, non o vexo como unha cousa mala que eu agora me este dedicando a outra cousa que tamén me gusta. O sea, distinto sería, porque eu no fondo escollín. Quero dicir, eu podía haber dito que non e podía haberme quedado en psiquiatría co contrato COVID, pero bueno, un pouco pola vocación e pola necesidade que había de médicos para traballar no momento da pandemia, porque, bueno, tampouco non todo o mundo pode entrar á zona COVID, é dicir, se ti tes unha serie de patoloxías X idade ou para arriba e demais, se recomendaba dende medicina preventiva e riscos laborais que esa xente non traballase na área COVID. Entón, a miña vocación e a situación un pouco me empuxou a escoller algo para o que eu tamén me estaba formando. Quero dicir, eu fixe unha especialidade de psiquiatría, pero xa dixen que eu, durante toda a especialidade, mantiven as miñas gardas de urxencias con todo o que iso supoñía para min, porque eu non podía quitarme, non quería un pouco, pero non podía quitarme gardas de psiquiatría para facer de urxencias, o sea, era como a maiores, eu tiña ao mellor un montón de gardas ao mes. E despois, pois, eu me tiven que buscar as castañas por fora, que se outra cousa que non pasa prácticamente en ninguna empresa, que os Sergas tampouco te forman. Te forma moi malamente entonces tes que pagarte ti do teu bolsillo. Pois eu o meu máster paguei no eu, os cursos de soporte vital avanzado paguei no seu, os cursos que me valen para exercer o meu traballo como urxencióloga
salir do meu bolsillo. Entonces, sí que é certo que eu non o entendo como algo malo porque foi algo que eu escollín. Si vou a volver ou non, pois volvemos ao mismo de antes. Decisións a corto plazo non, porque ao mesmo tempo a psiquiatría ao mellor agora é donde eu querría facela, que é aquí, no meu servicio, pois ao mellor agora non tería unha estabilidade laboral ao mellor como a que podo ter en urxencias, por aquilo que falábamos de que o meu coordinador se pelea porque teñamos contratos de maior duración que de un mes. Entón, bueno, son un montón de cousas que a mí me fixeron decidir naquel momento ir e despois quedarme. E tampouco entendo como un fracaso, o sea, para nada, o sea, non o vexo así. Sí, Non sí, sei está se claro. están de acordo ou non, pero no meu caso concreto, a verdad, o vivo como algo que me enriquece. O sea, e se realmente ao final se deciden a sacar a especialidade de Medicina de Urxencias e Emerxencias, despois de X tempo traballado, seguramente eu poida recoñecérseme a especialidade. Entón é un win-win, a verdad. O sea, é todo ben. Sí. Está De todas claro. formas, Cris, a psiquiatría necesítate. O sea, Xa. en algún momento terás que volver a lo de escuro. Eu sei, no, ti sábelo. Sí, bueno, ti xa sabes que eu o lado oscuro sempre o rozo co pé, porque ao final Sí, sí. teño a miña privada benéfica, que eu digo, que atendo ao final al primo de non sei quen, al marido de non sei cuánto, Sí, eso si cobrar o duro, vamos por todos, supuesto. verdad? Sí, entonces eu aí manteño o meu contacto coa psiquiatría, que obviamente é unha cousa que eu non quero perder. E despois tamén eu sigome formando, aparte de todo o que fago, sigome formando como psiquiatra, eu sigo asistindo a cursos, sigo facendo expertos universitarios, que vale, que ahora é todo online, pero sigo intentando formarme e vou a estudiar a OPE tamén. Entón, bueno, pois tampouco a teño abandonada de todo. E aproveitando entón que estábamos falando todo isto sobre precariedade e demais, como viches ti ou como viviches todo o tema do principio da pandemia co dos aplausos, os sanitarios, sair á ventana, ao balcón, a aplaudir, que pensaches aí? Ademais, despois dun ano, o que acabamos de falar sobre as condicións, os contratos, todo isto. A ver, igual me linchas, pero eu vou dicir o que penso. Non, por suposto, aquí liberdade. Ao principio, cando os aplausos xurdiron como unha cousa espontánea, non? Da sociedade, como un xesto de agradecemento, de empatía cara a labor que nos tan importante que estábamos facendo, a verdad, para mí foi moi emotivo. O sea, eu como sanitaria verte recoñecida de esa maneira espontánea, non? E tal, pois era como que che daba folgos e te facía sentir orgullosa do que facías, que normalmente sempre o estás, pero non está de máis que non é de máis nunca. É igual que cando queres a alguén, sabes que sabe que lle queres, pero non está de máis dicirlo, non? Pois está un pouco o mismo. Entonces, non o necesitas, pero, o sea, porque ti non necesitas unha palmada na espalda para facer ben o teu traballo, pero sí que a mí me parecía un xesto moi bonito. Que pasa? Eu creo que despois, co paso do tempo, se foi desvirtuando un pouco eso para min, non? Porque se ao final isto non se traduce en especial en unha responsabilidade individual, a min non me sirve de nada. Se ti sales a aplaudir pero despois non cumples coas recomendacións e te xuntas en unha rave con 50 personas máis sin mascarillas e non sei que, e despois ves a urxencias a dicirme que te atopas mal, pois ao mellor non me sirve. Eu, se isto se traducira en que seguramente a maioría da población sí que faga ben as cousas. Eu entendo que a miña visión tamén é cegada, porque ao final vexo como, entre comillas, os que se portan mal, non? Entonces, con maior frecuencia. Seguramente os que se portan ben, cumpren cas normas e non se contagian, non aparecen por ali, non? Pero sí que é certo que eso non se traduciu en unha por norma xeral, non falo, o sea, non falo de todo, pero si nunha importante porcentaxe da poboación non se traduciu nunha responsabilidade individual que sería como continuar con esa
empatía cara a nós, non? De que, bueno, pois vostedes o vosso traballo, estades para o que estades, pero vou intentar tamén poñer a miña parte. Eh, eh, Non sei se che corta un pouco, Cris. Despois traducen un apoio. Sí. A ver, agora mellor. Vale. Sí, Pois vale, digo, sí. que non vexo tampouco... Sí, escoítase. Que non vexo despois tampouco que se traduza en un apoio real e efectivo da sociedade para mellorar a situación dos sanitarios no sentido, por exemplo, dos contratos, non? O sea, de se eu me saio á rúa a manifestar porque quero ter un contrato que sea de 6 meses, que xa me parece que eso es, vamos, o mellor do mellor, pois ao mellor, se ti realmente valoras o que eu fago e consideras que eu debería de estar tamén a gusto no meu traballo, pois ao mellor sí que deberías apoialo, non? O sea, eu teño un pouco como esa sensación agridulce, como que por unha parte cando empezou todo moi ben, pero despois ao final como non se traduceu así en cousas máis prácticas, se queremos decirlo así, pois bueno. Xa. Sí. Decía aquí a profa que quizáis notemos certa indefensión fronte a xente que non ten comportamentos cívicos, xa que xa non coa xente da sanidade, senón con todo o mundo. Eu sí que quería facer agora que che preguntaba o tema dos aplausos, quizáis este un pouco aínda máis polémico, sobre todo para o colectivo de persoas que traballades na saúde, que foi determinados profesionais durante a pandemia, durante a primeira onda, sobre todo, que quizáis foi ese impacto, non? De estar todos os días non sei cantas mortes, non sei cantos contaxiados, e o medo dunha cousa nova, e, bueno, todo o que falamos ao principio. Pero non sei tamén ti que opinas sobre o uso que se fixo das redes sociais, por exemplo, subir bailes de persoas en hospitais, de profesionais médicos e médicas en hospitais facendo bailes de TikTok e demais, algo que foi moi criticado, digamos, como algo un pouco frívolo, non? De nós estamos aquí soportando isto, estádenos dicindo que a situación é penosa, que está morrendo moita xente, que o índice de contagio é altísimo. E, por outra parte, ver xente que está coa roupa de traballo, pois eso, facendo bailes e demais. Non sei como viches ti iso. Bueno, pois vai o salseo. A ver... Resistiré, sí, exactamente. Sí, o sea, a miña opinión personal. A ver, eu sí que penso que nunha situación de tanto estrés ou así tan tensa, non? Está ben que ti teñas o teu momento como de distensión, non? É dicir, pois, durante o turno de traballo, se realmente hai 5 minutos nos que ti non tens nada que facer e esos 5 minutos podes sentar beber un vaso de agua ou tomarte un café e botarte 3 risas cos teus compañeiros ou facer incluso unha coreografía, pareceme moi ben. Pero eu creo que todas esas cousas deberían de quedar no ámbito privado. Quero decir, ao subilas a unha rede social, ao mellor estás dando unha imaxe que non é realista, porque o que che podo decir é que curramos como negros, o sea, non sei, o sea, non me imagino en que momento podería eu facer unha coreografía, ainda que poidera, moi seguramente non quixera, porque estaría tan cansada que sería como estos 5 minutos déixame. Claro. E eu creo que sí, que é comprensible que ti busques como unha vía de escape, non? Nunha situación tan tensa, que busques como algo, esos 5 minutiños que poidas, que te distrae, que te faga sentir ben, pero eu creo que eso non debería de trascender. Eu creo que eso, si ti te posas a bailar unha coreografía, está moi ben que yo mandes aos teus colegas, pero non me parece ben que os vas a TikTok, por exemplo, e que todo o mundo poida ver. Non o sei. A ver, é a miña opinión, porque considero que se pode ver de alguma maneira alterada a situación que realmente estás vivindo. O sea, é o que sempre decimos, o que se colga en redes sociales corresponde a 1 minuto ou 5 minutos da vida dunha persoa, pero o resto do día moi seguramente non seña o que se está subindo. E eu creo que así podes xerar unha así que non é realista. E non sei, eu non o faría.
además que ti podes tamén decidir cal é a privacidade das túas redes, non? Podes usar TikTok Claro. e ter para determinados contidos pois unha privacidade maior que non saía de aí. Eu creo que tamén nese sentido, pois igual é unha coña que internamente pois hai cosas que nos fan moita gracia, pero que non vai ser ben comprendido, non? Por outros que está facendo mal nese sentido. Claro. Bueno, Cris, pois xa non te torturamos máis. Nada, unha tortura moi doce. Por compartir con nos tua experiencia, que a verdade que é iso, que eu creo que estamos un pouco xa saturados de datos así como en bruto, non? E que ás veces falta a voz de profesionais que están en primeira liña e de profesionais sensatos, ademais, que teñen estas características, non? Entón, pois non sei, vamos despedindo, Javi, queres engadir algo máis? Nada, iso, decirlle que moitísimas grazas a Cris, que facedes un traballo impresionante, moito ánimo co que ven, e de novo moitas grazas por estar aí, por estar o que se dixo durante este tempo, por estar coidándonos, todo o apoio do mundo, e nada, emprazámoste a que volvas outra vez a Balea Vermella para falar de saúde mental, que seguro que vai estar super interesante, como decía, creo que vea por aí Consultorio Vermello. Pois nada, cando que irades. Eu encantada. Moitas gracias por invitarme. Moi ben, pois moitísimas grazas. Boa noite. Chao. Agur.